Instituto soubo ver desde ben cedo o potencial transformador que o desenvolvemento tecnolóxico podía supoñer para a investigación nos eidos da lingüística e da filoloxía. Así, a mediados da década dos 80 do século pasado, puxo en marcha, da man de Antón Santamarina, un proxecto pioneiro que tiña por obxecto transformar a un soporte digital o monumental ficheiro lexicográfico que o Instituto viña compilando desde o mesmo momento da súa fundación. Este proxecto acabaría co tempo evolucionando cara a compilación dun corpus histórico informatizado que reunise a produción escrita en lingua galega desde os inicios da Idade Moderna ata a actualidade. Este corpus, que é o que hoxe coñecemos como Tesouro Informatizado da Lingua Galega ou TILGA, abriu o camiño para a posta en marcha doutros proxectos que conduciron a elaboración das ferramentas que hoxe poden consultarse en liña a través da páxina web do Instituto. Refírome, por exemplo, ao Tesouro Medieval Informatizado da Lingua Galega, os dicionarios de dicionarios da lingua galega e do galego medieval, a cartografía dos apelidos de Galicia, o Tesouro do Léxico Patrimonial do galego e do portugués, o Corpus Gondomar de textos galegos da Idade Moderna, o Corpus Oral da lingua galega, as ferramentas de experimentación perceptiva, como Folerpa, por exemplo, as ferramentas para o estudo da disponibilidade léxica, etc., por citar só algúns dos proxectos máis coñecidos. Todos estes proxectos tiñan, sen dúbida, unha dimensión que podemos chamar utilitaria, unha dimensión utilitaria que resulta evidente. Tratábase de reunir, procesar e poñer ao dispor da comunidade científica un conxunto de aplicacións que fornecesen un acceso inmediato, en liña, un acceso rápido a un volume inxente de datos, un volume de datos que sería imposible de atinxir coas ferramentas tradicionais. En todo caso, creo que máis aló das vantaxes que estes desenvolvementos supuxeron en termos de tempo e de espazo, a principal achega do ILGA neste terreo foi a súa contribución á renovación e modernización tanto dos obxectivos como dos métodos da investigación lingüística galega. Nos próximos anos o Instituto enfróntase a un novo desafío, o desenvolvemento do proxecto NOS, que aspira a incorporar o galego ao ecosistema digital a través das tecnoloxías intelixentes. Do mesmo xeito que cando nos anos 80 botou a andar ou deu os seus primeiros pasos a digitalización, o obxectivo é poñermos neste proxecto, como en todos os demais, toda a nosa capacidade, todo o noso esforzo na convicción de que o rigor e a seriedade do traballo e a actualización permanente dos obxectivos e dos métodos son o mellor contributo que como centro de investigación, que como lingüistas e filólogos podemos ofrecer para garantir un mellor futuro para a nosa lingua, un mellor futuro para o noso país.